A deputación financia con 235.000 euros a remodelación do campo de fútbol Eleuterio Leuterio Velayo en Muros. A Deputación da Coruña, a través do Plan Único, fará posible a remodelación do campo de fútbol Eleuterio Balallo en Muros. O proxecto ampliará o terreo de xogo e renovará o seu césped. O proxecto ampliará o terreo de xogo e renovará o seu céspede. As obras contarán cun orzamento total de 235.000 euros, dos que a deputación achega 170.806. O Concello será encargado de aportar os 64.194 euros restantes. O campo presenta na actualidade certas deficiencias debido ao intenso uso que require. Co fin de solventalo, substituirase o céspede artificial por un sintético de última xeración e ampliarase o O terreo de xogo ato 100 metros de longo e os 55 de ancho, con metro e medio de bandas laterais. O campo presenta na actualidade certas deficiencias debido ao intenso uso que require. Co fin de solventalo, substituirase o céspede artificial existente por un sintético de última generación e ampliarase o terreo de xogo ato 100 metros de longo e os 55 de ancho, con metro e medio de bandas laterais e dous metros nos fondos. Previamente a este cambio, repararase o firme da zona onde presente desperfectos e demolerase o murete de formigón existente no fondo norte, co posterior levantamento doutros tres metros cara fora. As tarefas de mellora do campo tamén incluirán a sustitución da baranda existente por unha nova de aluminio que inclúa a zona ampliada, así como a dotación de novo equipamento deportivo. A súa vez, ampliarase a canaleta de recollida de pluviais e substituirase os canóns existentes da rede de rego. As obras están en licitación ata o vindeiro 23 de setembro. Unha vez licitada, a obra terá un prazo de execución de tres meses.